O Grupo Municipal Socialista vén de propoñer ao resto da oposición unha modificación do Regulamento Orgánico de Goberno e Organización do Pleno, unha vez que a Xustiza lle deu a razón a Natalia González ante a demanda presentada contra o alcalde polo que consideraba un ataque aos seus dereitos fundamentais e políticos durante a sesión plenaria extraordinaria celebrada no mes de marzo. A lectura política é clara. Aquí, neste concello, o Grupo Socialista vai a seguir defendendo os dereitos fundamentais dos concelleiros e concelleiras, a participación política e vamos a loitar contra os bulos, as difamacións e todo ese mal funcionamento que fai o alcalde do pleno do concello e que dá na imaxe institucional non só do concello, senón da nosa cidade. O actual documento data do ano 2005, polo que as e os socialistas piden a súa actualización por consideralo desfasado e coa intención de limitar as extralimitacións do alcalde Gonzalo Pérez Jácome para que contemple tamén aspectos do debate como a linguaxe non sexista ou o emprego do galego. Pódense introducir cambios sustanciais porque nós consideramos que este soliloquio de Gonzalo Pérez Jácome antes, mediante e despois de cada un de nós non está contemplado no regulamento orgánico. El mencionou no pleno de outro día que, claro, non está contemplado ni para ben nin para mal, entonces faise unha interpretación xurídica lixeira da norma. Sobre as modificacións que o PSOE propón introducir, hai outros aspectos de perfil máis político e que xa existen noutras cidades como Vigo ou Madrid, como pode ser unha oficina de vixiancia a contratación. A este goberno municipal unha das cousas que máis lle molesta é dar explicacións. Un dos seus traballos, ademais de xestionar esta cidade como mellor corresponda, é dar conta do que fai, explicarlle á cidadanía como xestiona os cartos públicos, en que realiza os investimentos, cales son os criterios que sigue para facer as cousas que fai. Nunca responden a estas cuestións en ningún dos órganos que ten habilitados o Concello para elo, nin sequera no Salón de Plenos. E no Salón de Plenos parecenos unha falta de respeto non só a nós como representantes públicos, porque temos exactamente a mesma representación que ten o Goberno, representamos aos cidadáns e ás cidadás, senón tamén a veciñanza.